O vindeiro sábado terá lugar o xantar anual que, como cada ano, organiza a Asociación de Xubilados de Taboada. A súa presidenta invita a todos os afiliados e achegados a inscribirse canto antes. Facemos eso, a comida anual, ou sea, chamalle asamblea, chamalle como sea, non? Bueno, despois temos aquí asamblea para decirles aos socios como están as cuentas, como está a directiva de animada e como nos teñen que animar eles, claro, porque, bueno, en fin, todo é un complemento. E despois, pois, temos misa ás 12 polos jubilaos todos que morreron, que son muchísimos. Imagínate tú de 600 e pico socios que había cando se empezou, e bueno, todos os anos chegamos este ano, bueno, que se nos quedarán en 300 e pico, que é un, bueno, muchísimo. E despois, por exemplo, para esta comida temos como a falta de 50 e tantas personas sabidas, que habrá un bon xantar, o cual estades invitados. Temos unhas cuantas sorpresas, a ver se temos humor para facelas, eu creo que sí. E bueno, o organista Suso, como sempre, ia pasalo ben. Que hai moita xente que vai vir aínda polas entradas, e nosotros pretendíamos xa poñer 5 días de antelación, porque, bueno, por exemplo, esta comida pois non ten, pero, por exemplo, cando faz un cocido ou cando faz unha cousa así que tes que poñer, que tes que saber con antelación a xente que tes, pois nada, sempre están hasta a última hora. Oye, e esta, por exemplo, é de balde, pois eu non sei, cando é de pago, pois nosotros temos que saber co que contamos, non sabes? Pero nada, que a xente non se apura, o cual lhes faga un chamamento outra vez, que, oye, que non esperen para o último día, por favor, porque a nosotros causa nos trastorno, oye, porque non sabemos con quen contamos nin como facemos. Pilar comenta as dificultades que se están a dar respecto a unha sucesión na directiva, polo que de momento non haberá modificacións. Tamén fai alusión á pouca axuda económica que este ano lles ofreceu a Xunta. Hai cambio de directiva porque xa da outra vez non houve forma, non houve quen quixera ser, e desta vez eu xa non mo planteei. É que xa non mo planteo. Cando ten que ser, cando eu xa non poda máis, pois direi, bueno, aquí está todo, e Santas Pascuas, é que o colla quen queira, porque non hai quen se presente, pois nada. Por eso foi o motivo, quizá este ano, de facer a comida de balde, porque, bueno, temos aí uns fondos que non son moitos, e queremos que os socios, pois, se beneficien de todo eso, porque se cambia de directiva, pois supoño que despois habrá outras normas e outras historias que non temos nós, que xa estamos un pouco desfasados. Entonces, por eso queremos que, bueno, pois polo menos do que temos, que se beneficien. Do que temos nós, que diles. O sea que, en fin, bueno, é do que traballamos nós tamén. E das entidades, e de todo, que teño que mencionar, que xa non sei se o mencionei cando foi por carnavales, pois non o sei. Teño que mencionar que a Xunta este ano despachounos con 200 euros, o cual me parece, bueno, vou deixar en puntos suspensivos. Porque, además, estou enterada, que non sei se é verdade, que eu tampouco crédito o que oigo, que en outras asociacións que se estendeu bárbaramente, na máis pedir, a Diputación igual, ainda non nos dixo nada, a única que nos ten en consideración é Caixa Galicia, o cual desde aquí, bueno, en fin, lles dou, pois non sei, as máis expresivas gracias, porque é a única, os únicos que nos están, polo menos este ano, vamos. E bueno, e aí a ver onde chegamos con esta comida. Aproveitamos para lembrar outras actividades da asociación, como a próxima excursión. Terá unha duración de 2 días cun prezo de 59 euros e contará cun guía que nos amosará os lugares máis pintorescos da costa lucense. O prazo xa está aberto.